E agora seguimos, estamos aquí formando un círculo de confianza, dixen ben, con Otavio Villazala, con Maló Fraga, moi boa tarde. Hola, que directora tal? do Centro de Desintoxicación do Instituto Castelao en Oleiros. Sí. E ademais, moi ben acompañados porque temos a Lusquiño e a Trini, que fíxense que bonitiños son, pero ademais de bonitos, pois cumplen unha labor excepcional como cans terapeutas, axudando a persoas pois que teñen problemas de adiccións a drogas e demais, pois a controlar a súa ansiedade e todo isto. Malo, eu penso que o máis importante é empezar por poñer o foco en que os doentes de drogadicción son persoas absolutamente heteroxéneas, é dicir, isto non distingue nin de idades, nin de clase social. A persoa que menos nos podemos imaginar pode ter un problema de drogadicción, e é clave entender que isto é así, que é unha realidade, non? A ver, yo creo que lo primero, bueno, fíjate que ya cuando hacéis la presentación decís centro de desintoxicación. Son centros de recuperación, son centros clínicos de recuperación de adicciones. ¿Esto qué significa? Centros que tratan enfermedad. Es un tipo de enfermedad psiquiátrica reconocida por la Organización Mundial de la Salud como enfermedad pues, en los años 70. Para que la Organización Mundial de la Salud reconozca una enfermedad como tal, para que le dé la entidad de enfermedad a algo, tiene que existir un órgano deteriorado, existe más de uno en el cerebro de una persona adicta, y nadie es culpable de nacer enfermo, ¿no? Nadie es culpable. Sí hay una responsabilidad de recuperarse, pero nadie es culpable. Entonces yo hago aquí un llamamiento a todas las personas que estigmatizan la enfermedad, ¿no? Que de alguna manera lo que ven es como una deficiencia moral en cuanto a lo que pueda suceder con un vecino adicto, con un familiar adicto, que le saquen ese estigma y que realmente vean que lo que es una enfermedad además demoledora, con toda la familia, con todo el entorno, que tiene... É moi complexa, non? Que ás veces moi dolorosa, multifactorial, sí. Precisamente desa mirada que xulga, non? Esa mirada allea que xulga, nace a necesidade de traballar con este tipo de cans que non xulgan a ninguén, sí. E que axudan a abrirse, non? O propio enfermo. E que ademais as adiccións veñen moitas veces pois de problemas na familia, de traumas. Estes cans, Octavio, axudan precisamente a coñecer, a botar para fora eses traumas, esas historias tan demoledoras, non? Efectivamente, eu quería apuntillar algo, apostar tamén polo que dixo moi ben Maló, que unha cousa, drogadicción, adicción, tamén no verbo adicción, non falar, estar calado, é dicir, comerse moitas cousas dentro, e non sei se estará de acordo comigo Maló, bueno, doctor Estena da Iglesia, que ela é experta, pero eu quería decir que adictos podemos ser todos, claro. Porque podemos ser adictos a mil cousas, porque temos o TOC, trastorno obsesivo-compulsivo, é dicir... E máis nesta época de tanta presión das redes sociais, non? Efectivamente, entonces podemos ser adictos ao xogo, podemos ser adictos ás máquinas tragaperras, podemos ser adictos a fumar, podemos ser adictos a beber, que é unha cousa que parece que se di bebida e outras drogas. E drogas, non, é o mismo, non? E como axudan os cans a botar para fora todos eses traumas que hai dentro e que nos poden axudar a entender o xerme desas adiccións? Claro. O can, cando está na sala de terapia, na sala de confianza, no círculo de confianza, o que está dando é confianza tamén porque non está xudgando, como ben decía a terapeuta, por unha banda non está xudgando e por outra banda está incitando ao propio usuario ou paciente para que poida falar e desenrolar o que lle está pasando, porque o gran problema da adicción é que moitas veces non somos capaces de falar. E cantas veces nos agochamos detrás dunha máscara, detrás dunhas historias, e ao mellor decimos, bueno, pois, porque moitas veces hai xente que está tan distinta cando bebe ou non bebe, porque hai xente que a veces totalmente distinta. E o can non se vai fixar neso, o can non vai facer nada deso. Eso por unha banda, e por outra banda, os pacientes que están internos, o que fan é coller hábitos, é dicir, hai que sacar ao can a pasear. Daquela ti tens que sacar o can. Unha responsabilidade. Unha responsabilidade. O can hai que duchalo, e tamén te tens que duchar. O can come unha hora determinada, o can vai ao médico, o can ten que facer determinadas actividades, facer exercicio, etc. Entonces, é un vehículo ponte, por unha banda, e por outra banda tamén é o noso confesor. É o noso confesor e moitísimas cousas. Eu nunca me fartarei de contar o tema de que dunha señora que estaba sin falar non sei cantísimo tempo, estaba o pai de Lusco Fusco
estaba ali con ela, empezou a falar, levaba 3 anos sin falar. Que é iso? Iso é absolutamente terapéutico. É dicir, estar con un animal que realmente nos dá tantas cousas, que non nos xulga, que nos mira con esa mirada de tenrura, de paixón, de incondicionalidade, o que fai é protexernos por unha banda, non xulgarnos, e por outra banda axudarnos a poder falar do que realmente moitas veces nos custa tanto traballo. E que iso de por sí é sanador, non? O poder dicilo en voz alta. Hai que decir unha cousa importante que maló me gustaría, non sei se pode falar desto, pero canta xente hai que estamos nas terapias, que estamos, porque eu estou ali cos canciños tamén, e que resulta que eu vexo moitísima xente que de verdad que a veces, moitísimas veces me emociono, pero emocioname moito sobre todo cando vexo xente que pasou moi mal, que fixeron bullying, abusos, etcétera, etcétera. Tanta xente, a ver, verdad? yo os podría contar 1000 cosas, ¿no? Porque a lo largo de todos estos años de mi andadura como profesional dentro de especialista en el tema de adicciones, pues ves muchísimo dolor. O sea, yo digo siempre que una valoración de una persona que va a empezar un tratamiento con una familia es como una UCI, ¿no? Entonces, cuando decíais antes que no atiende a condición social, igual que todas las enfermedades, es decir, una enfermedad porque seas médico no vas a dejar de coger un cáncer, ¿no? Nosotros tenemos pacientes que son cirujanos, tenemos pacientes que son abogados, arquitectos, ingenieros, tenemos pacientes que son pladuristas, tenemos pacientes que son narcotraficantes. A ver, de todo, ¿no? Todos ellos enfermos por igual. Claro, todos ellos enfermos por igual, cada uno con sus dificultades, dependiendo de cuál sea su profesión. Evidentemente, el que está todos los días metido con las manos en la masa tiene más probabilidad de sí, pero repetir. está ben entender que non sempre son persoas marxinais, como temos un poquinho interiorizado, que son persoas moi diversas, todas elas con problemas, e que este tipo de cans pois supoñe unha ferramenta de apoio con beneficios, ademais, absolutamente contrastados, e que maravilla, que tamén transmitamos de algún xeito ese amor polos animais cando entendemos que nos poden facer tanto e tanto ben. Moitísimas grazas, Maló, por estar hoxe con nós, con Trini, que tamén que se portou fenomenal. Aquí a Lusquiño xa o coñecíamos, con Octavio, que sempre está xa na súa casa, pero que interesante entender estas novas terapias. Un aplauso fortísimo para todos. Gracias, gracias a todos. Y solamente quiero decir algo, ¿no? Que me gusta que quede ese pozo, ¿no? No os podéis imaginar que no hay nada tan bonito como poder participar en la reconstrucción de un ser humano, ¿no? Evidentemente. Y hoy todos los que estamos aquí, gracias a la televisión gallega, gracias a Octavio y gracias a todas las personas que estáis ayudando a que se reconstruya. Gracias a vos por la vosa labor. Gracias. Qué maravilla, qué maravilla.